Os cartos na rotonda e as familias sen comer. Que non, que non, que non pode ser. Os cartos na rotonda e as familias sen comer. Que non, que non, que non pode ser. Os cartos na rotonda e as familias sen comer. Que non. Rebélate, barco Alfageme. Cantiga cuasi infantil para un barquiño. Barquiño de Alfageme que partes de Cardama, que triste remolcado non podes facer nada. Barquiño de Alfageme, non vayas para a colla, ti salta da gabarra, marcha para outras costas. Barquiño de Alfageme, que triste o noso entroido, canta memoria levas que enterrarán uns tolos. Barquiño de Alfageme, non teñas medo ás grúas, será moito máis duro aínda navegar polas rúas. Barquiño de Alfageme de Beiramar para Colla. Barquiño de Alfageme de Beiramar para Colla. Que nos non te queremos na nosa querida rotonda. ¡Que no! ¡Que no!